Ola, moi boas noites e gracias por estar aí, gracias por acompañarnos unha noite máis en A Conversa. Hoxe imos falar dun tema que nos últimos días deuse a coñecer por parte do delegado do Plan Nacional sobre Drogas e que suscitou un vivo e polémico debate. Trátase da posibilidade de que sexan os pais quenes paguen con multas os costes sanitarios derivados dos comas etílicos dos seus fillos nos casos reincidentes. Para falarnos das múltiples atencións que teñen que atender desde as urxencias sanitarias de Galicia, 061, así como doutros ámbitos de actuación deste servicio, temos hoxe con nosotros ao seu director de coordinación, Manuel Bernárdez Otero. Moi boas noites, señor Bernárdez. Boas noites. Benvido e moitas gracias por acompañarnos. Gracias a vos. Como dicía agora na presentación, estas declaracións do delegado do Plan Nacional sobre Drogas pon en riba da mesa o tema da intoxicación etílica. En Galicia, que incidencia ten, segundo os seus datos? Podo falar da incidencia que ten para o noso servicio. No pasado ano 2012 atendimos un total de casi que 8.000 chamadas por algún tipo de cuadro relacionado coas intoxicacións etílicas, en maior ou menor medida, cadros máis graves, cadros leves, pero un total de casi 8.000 chamadas por este motivo. Cales deses 8.000, que porcentaxe corresponden a menores? Ten o dato? Sí, temos o dato, o analizamos por períodos de idade de 10 anos. O segmento de idade que máis atencións, no noso caso, requeriu foi o sector de idade que está entre os 40 e 50 anos, seguido do que está entre 20 e 30. Pero se acotamos o segmento a períodos de 5 anos, o período de idade que máis atención requeriu foi o do comprendido entre 15 e 19 anos, con un total casi de 800 atencións. Que non está nada mal, xa parecen moitos casos, non? Sí, o que se pode constatar é que é unha parte importante de actividade que habitualmente producese na vía pública do que atendemos e, sobre todo, concentrado en determinados días de semana. Pódese decir tamén que é un tipo de patoloxía que vai en aumento. Un estudo similar feito fai 10 anos aproximadamente, pois daba un total de atencións por este motivo de casi a mitade. Quero decir que sí que é unha situación que vai en aumento. O sea, é un tema preocupante, cando menos, non? Sí, desde o punto de vista de esforzos de atención, sí que vai. Falaba vostede tamén, o sea, que está a incrementarse notablemente. Pensa que hai unha falta de concienciación por parte dos pais, dos educadores, de facerlle ver aos rapaces que hai que ter moito cuidado co consumo do alcohol? Desde o punto de vista persoal, eu penso que o alcohol é unha sustancia coa que as sociedades sempre tiveron relación. O problema, últimamente, eu penso que non é tanto o aumento de situacións ou de persoas que o consumen, que tamén van en aumento, sino que cambiou o patrón. Tiñamos claramente, hasta fai 10-15 anos atrás, un patrón de consumo, digamos que diario, máis mediterráneo, e hemos pasado a un patrón de consumo importado dos países anglosajóns, de bebedores de fin de semana compulsivamente, e prácticamente todos os fines de semana. En ese sentido, cando o consumo de alcohol faise moi concentrado en moitas maneiras de xeito non responsable del todo, pois sí que se converte en un problema. De cara a xente en general e os menores en particular, ao meu punto de vista é que o consumo de alcohol debe de ser responsable sempre que se aparta desa responsabilidade preocupante. No caso dos menores, doblemente preocupante, claro. Agora vostede acaba de mencionar pois ese
ese hábito de consumo, que empeza a seguir o modelo dos países anglosaxóns. E, efectivamente, eu penso que é así. Digo máis, eu mesmo vou citar o meu caso persoal. Fai 6 anos, fai 7 anos, no 2006 e 2007, eu vivín en Inglaterra, e a verdade é que era un tema que se puxo de candente actualidade, a preocupación, lembro-me perfectamente como a BBC, o Times, estaban facendo campañas continuas de sensibilización de reducir o consumo de alcohol entre os máis xoves, porque, de verdad, estaba habendo cantidad de casos moi graves, e incluso houve un momento de esos anos en que houve bastantes mortes, un número que repuntaron moitas mortes por comas etílicos. Aquí estánse a facer as campañas de sensibilización ou é algo que non cuidamos debidamente? Eu creo que estamos a tomar conciencia do problema. Como ben dís, cando se produce un problema, o problema ten unhas dimensións que acadan un número chamativo, pois é cando as sociedades danse conta de que hai un traballo que facer. Estamos, eu penso que aínda en un paso inferior ao dos países do norte de Europa, nese sentido. Aínda temos certa parte desa cultura, pero sí que é certo que estamos importando ese patrón. Eu penso que en estes momentos sí que estamos dándonos conta de que é un problema a abordar, o consumo de alcohol de xeito moi concentrado, en altas cantidades, e moitas veces irresponsable, convertese en un problema, basicamente. Pero socialmente é verdade que somos moito máis tolerantes co consumo de alcohol que con outras drogas, verdade? Sí, pero por ese componente que ten esa presenza que ten desde o máis antigo da historia do home, o alcohol estivo aí moitas veces como componente alimenticio, quedou aí, posteriormente, pois, asociase a actividades lúdicas, e despois, pois, a problemática que aparece, pois, é a problemática que va aparellada a calquer consumo de calquer cousa en unhas cantidades ou un grado moi importante. Falaba tamén vostede de que agora a tendencia vese de que hai ese consumo compulsivo sobre todo os fins de semanas. Por lo tanto, supoño que serán os días da fin de semana cando se producen máis chamadas ao 061 para atender casos de atención por comas etílicos, non? Sí, fundamentalmente o domingo, pero a expensas da madrugada do sábado e domingo, seguido do sábado e do venres. O sea, sempre esas madrugadas. A madrugada do sábado ao domingo. Contabilizamos como domingo, pero que realmente cando se produce... De 0 a 24 horas. Aí se producen a maioría das chamadas. Quenes son os que suelen chamar nestes casos cando hai unha persona con un problema grave de alcohol? Porque non é el, claro, ou ela. As menos das veces, non? Tamén. Ah, sí? Sí, en algún caso son conscientes. Sí, porque, a ver, as chamadas que se reciben teñen un abanico moi amplio. Pode ser, a chamada pode ser unha demanda por unha persona que está en coma etílico hasta persoas que viveron máis da conta e atópanse verdadeiramente mal, con vómitos, náuseas, non se encontran en condiciones e tamén chaman. Normalmente, quen chama os amigos, persoas de locales onde se consume alcohol, e que chega un momento en que miran que o rapaz ou a persona maior non está en condicións, e despois tamén viandantes que se atopan con xente tirada ou xente en mal estado na vía pública. Con esa situación tan lamentable, non, moitas veces, que dache un pouco, non sei, como de pena, non? Cando ves un caso desos tirado na rúa. Para nós unha intoxicación por alcohol, cando son intoxicacións importantes, é unha urxencia, sanitaria, como tal, hai que tratalas. E que consecuencias teñen estas intoxicacións, desde o punto de vista da saúde? Home, afortunadamente, a maioría das veces, pois, son situacións que se recuperan, pero como falabas antes, tense reportado cadros de comas importantes que conlevan unha estancia hospitalaria, moitas veces en
en servicios de pacientes críticos de bastantes días e en algunha ocasión tamén, pois, incluso a morte. Nese período de 2012 que estudamos, pois ata 6 mortes, en principio, presumiblemente, en relación con intoxicacións etílicas severas se atenderon. Falábamos antes dos días en que se atenden máis casos, e dentro do ano, cales son os meses nos que se producen máis intoxicacións etílicas? Supoño que o brao o bon tempo axudará, ou non? Sí, o do sentido común. En principio, creo recordar que o mes nos que máis intoxicacións se reportaban era en xulio, seguido de xunio, festas de povos e cidades. A noite de San Xoán, que temos moi preto, será unha noite de grande consumo de alcohol. É unha noite de moita actividade nese sentido. Agosto e despois os meses de Navidad, os meses de decembro e de xaneiro son os que máis. Pero o mes, creo que é xulio. Falábamos da posibilidade, que dicía o delegado do Plan Nacional de Drogas, da posibilidade de que se multe os pais polos comas etílicos dos seus fillos. Cal é a súa opinión persoal ao respecto? A ver, eu estou en contra de todo que sea un consumo irresponsable. Penso que a xente debe responsabilizarse dos seus actos e, no caso dos menores, os pais deben de responsabilizarse das actuacións dos seus fillos. Eso, a traducción deso en actuacións administrativas xa é algo que non me compete a min, pero que si penso e que defendo é que a xente debe ser responsable do que fai. Deixando a parte o que é o mundo xa dos comas etílicos e demais, o 061 é como o noso ánxel da garda cando estamos mal, é un ánxel custodio que está aí permanentemente, os profesionais que neste servicio traballan. Pero, cal é o tempo medio de atención a un enfermo cando este chama ao 061? No conxunto total das patoloxías. O tempo de atención significa o tempo en que chega o recurso cando a situación o require. Normalmente, os estándares internacionais falan de un tempo de resposta en ámbito urbán de 10, 15 minutos, 10 minutos medio, estamos falando en ámbito rural de unos 20-25. En todos os casos cúbrese, estamos hablando de cifras medias con moita comodidade. Si o atendemento nunha ciudad non vai normalmente máis alá dos 10 minutos, desde que se chama ata que se atende. Me parece un tempo de resposta, vamos, de unha urxencia casi imposible de conquerir, non? O sistema debe de estar pensado para eso, pero nese sentido é moi importante a colaboración da xente. Moitas veces chegamos tarde porque dous cousas fundamentales. Primeiro, porque os recursos son finitos. En moitas ocasións, a ambulancia dunha zona está ocupada, somos responsables de artellar as cousas para que chegue o medio que está máis próximo. Eso, por un lado. Pero, por outra parte, eso moitas veces é inevitable. Os medios son os que son e non se poden multiplicar. O que parece máis grave son as situacións que son evitables. Evitable que é que cheguemos tarde porque se nos avise tarde, que eso tamén sucede. Moitas veces en situacións de verdadeira urxencia, a xente, o primeiro impulso é chamar ao veciño, chamar a que é o importante. En vez de acudir aos profesionais. Claro, o 061 o que ten é unha voluntade de ser un servicio moi asequible. Por eso se pensou darlle á población un número de 3 cifras facilmente memorizable e que fora inmediato, unha atención inmediata. Nese senso, a población é moi importante que se conciencia que o ten a seu dispor e que cando teña unha urxencia, sobre todo se son urxencias por procesos de gravedade, chame canto antes. Un dolor torácico, unha inconsciencia, non deberían de ter
momentos de impas ou de momentos de desorientación, momentos de non saber que facer. Cando un ten unha ausencia grave, volvo a repetir, dolores torácicos, accidentes normalmente xa nos chegan, pois porque aí sí se pensa que o primeiro que hai que facer é pedir axuda, pero inconsciencias, dolores torácicos moi importantes, disneas, dificultades respiratorias importantes, convulsións. O primeiro, pensar no 061 e chamar. O señor consello a todos os nosos telespectadores, a vostedes que nos están vendo desde as súas casas, é que teñan o teléfono cerca sempre e que o utilicen, non? Obviamente, é polo que estamos aí, é a nosa razón de ser, senón non teríamos por que existir. Manuel, contasme que nas zonas urbans o tempo de detención é 10 minutos, pero non é un grave problema a dispersión poboacional que temos en Galicia debido ás nosas peculiaridades xeográficas, non? Para atender a un enfermo urxente. E ademais diríache, eu mirei na vosa páxina web o número de ambulancias que tedes asistenciais, non sei se chamades así, e as medicalizadas, que son para casos máis urxentes. E houve un tema que me permitín sacar este mapa da vosa páxina que me chocou moito, non? É dicir, vemos sobre todo na zona, nas provincias de Lugo e Ourense, hai tan só 3 medicalizadas e sobre todo as zonas do que é a montaña, tanto lucense como ourensá, pois que ademais hai esas dificultades orográficas, esas dificultades de vías de comunicación, que non hai autovías, que chegue rápido. Isto non é, ainda que xa sabemos que hai moita menor poboación que nas zonas de concentración urbana, pero non habría que corrixir isto un pouco para poder atender mellor a esta xente? A ver, obviamente a disposición dos recursos non se fai dunha maneira aleatoria. Falabas antes de que hai un problema de dispersión moi importante. Galicia ten, creo recordar, que cerca de 30.000 km cuadrados, en torno de núcleos de poboación, es decir, 315 municipios e 30.000 tamén entidades de poboación. Quero decir que a poboación está tremendamente atomizado. É real, é certo que a maioría da población está na banda, digamos, oeste, na banda costeira. Entón, cando se construiu o 061, o primeiro que se fixo foron estudios de densidade de eventos, donde estaba o que presumíamos que iba a ser o principal polo que se nos iba a necesitar, accidentes de tráfico, dolores torácicos, donde está o síndrome coronario agudo, infartos, donde estaban situados. Fíxose un estudio de densidade de atencións na situación previo 061 e a partir de aí, cos recursos de que estábamos dotados, pois se decidiu o modelo onde colocar os nosos recursos. Optouse por o que creemos que é o modelo máis eficiente, que é a colocación das ambulancias medicalizadas nas principais ciudades. Pero o sistema fixo tamén un importante esforzo en dotar a todo o resto da xeografía galega dunha importante rede de transporte sanitario urxente a base de ambulancias de soporte vital básico. Esas ambulancias de soporte vital básico son só de transportes? Non. O sistema tamén pensou que esas ambulancias, primeiro, co paso do tempo, foran todas dotadas de desfibriladores, que no caso do síndrome coronario agudo a potencial para... Perdona que te interrompa, os desfibriladores, pois cando estaba preparando esta entrevista, vin que si puxeron todas as ambulancias fai uns 10, 11 anos. Sí, sí, foi o pouco, vamos para 18 anos, entón, en principio, os 8 anos a todas as ambulancias tiñan desfibriladores, fomos a primeira comunidade que organizamos e que legislou tamén o uso de desfibriladores en ambulancias de soporte vital básico, co cual, nas situaciones graves, os medios terapéuticos, o medio terapéutico máis, digamos, importante, máis solvente, máis eficaz, a desfibrilación a podíamos aportar rapidamente e, ademais, tamén se dotou, por medio da legislación, da posibilidade de que o 061 tivera a responsabilidade da movilización dos profesionais de atención primaria que están colocados nos postos de atención continuada, co cual, pois, o que se fai é ter un modelo
que abarca moito máis que os da ambulancia medicalizada. Hai ata 101 ambulancias espalladas por todo o territorio, con especial intención nas zonas menos pobladas, máis inaccesibles, sempre atendendo a dar ese estándar en zona rural 20-25 minutos, en que poden ser medicalizadas por persoal de primaria. Aparte, que non hai que obvialo tamén, de que se dispón de 2 helicópteros que acortan moito os tempos nas situacións máis difíciles, que desgraciadamente aquí en Galicia, pois moitas veces por cuestións climatolóxicas non voan tanto como nos gustaría, pero que en moitas ocasións, e sobre todo nos meses que van de primavera a verano, son os que moitas veces sacan as actuacións máis importantes en aqueles lugares que están máis lonxes das principais vías de comunicación. Cales son os cuadros clínicos polos que máis se chama o 061? O 061 é un número que pon o cidadán en contacto con unha central de coordinación. A central de coordinación ten unha actividade que é moi dispar. O seu principal, digamos, negocio no sentido de o principal obxectivo é a atención de urxencia e emerxencia, pero recibimos chamadas de todo tipo, porque outro servicio que dá o 061 a posibilidade de facer consulta médica telefónica cos médicos que están presentes na central de coordinación. Dentro das urxencias, dentro das chamadas de urxencia que requiren atención, cales son as que máis, o bloque que máis chamadas provoca? As alteracións de conciencia. As alteracións de conciencia, síncopes, comas, moitas veces paradas cardiorrespiratorias, seguidos das dificultades respiratorias. Nun país como o noso, pois con unha población moi envellecida, pois moitas veces esa é a principal patoloxía. E despois, en canto a consulta, é dicir, as persoas que chaman, que resolven os seus problemas cos consellos de médicos que hai de presencia as 24 horas do día na central de coordinación, e que moitas veces supón ata casi o 40% das chamadas que se resolven, pois son chamadas de todo tipo, chamadas desde a nai que chama polo seu fillo que ten fiebre, aquela persona que ten un dolor de unha lumbalxia que non lle cede, que pregunta por que o que pode facer. Cantas chamadas recibides ao ano? Estamos ao redor de 1 millón de chamadas ao ano. Prácticamente xa temos penso que estamos no nivel crítico, no que levamos 5 ou 6 anos con un millón de chamadas, prácticamente 100.000 arriba, 100.000 abaixo, dependendo sobre todo dos períodos de gripe, nos que estánse repetindo as cifras. Casi sempre están rondando o millón de chamadas ao ano. E dese millón de chamadas, de ter que sair ao domicilio, tes o dato de que porcentaxe pode supoñer? Pois son uns total de 600.000 procesos asistenciais que se xeneran, e se resolven o 40%, pois eso, casi a mitade, un pouco menos da mitade, xeneran mobilización de recursos. Me parece, esas cifras, a verdad, asustan, porque todo eso con que personal? Cantos sodes na Fundación de Urxencias Sanitarias? Persoal propio do 061, que son fundamentalmente sanitarios, e despois personal de administración, debemos de andar en torno a unha media de 250 traballadores, pero que despois están tamén o persoal das persoas subcontratadas, o persoal subcontratado que é a xente que non son sanitarios e que vai nas ambulancias, que son 2 técnicos por ambulancia, son casi 5 ou 6 por dotación de ambulancia, son 101 ambulancias espalladas por todo o territorio, e despois está tamén o persoal de operación telefónica, o persoal que atende, o cual andarán sobre 1.000 e pico. Pois, Manuel, de verdade que foi un placer contar contigo hoxe para que nos achegaras un pouco máis ese servicio que todos oímos falar del, todos vemos cando pasa unha ambulancia, o 061, pero que ten moitas cousas descoñecidas, tú achegáchenos algunha, e agardo que haxa máis oportunidades para que nos sigas achegando aínda moitas máis cousas e facéndonos descubrir moito do que hai
todo o que está por detrás. Así que gracias de verdade por haber compartido este rato na conversa con todos nosotros. Será un placer como hoxe. Gracias a vos. Pois, gracias a vostedes tamén por acompañarnos unha noite máis. Xa o saben, cando se vayan a dormir, por favor, teñan felices e dulces sonos, porque xa saben que sempre debemos de soñar.